Rosa María, Eu, Julia Paz. e Fermina, Ana Rodríguez. Pareceme bien que significa fe, non sei, algo Algo moi cultural, moi iso. moi importante en Galicia. Importante. O que pasa que agora non é o de antes. Sí. No, ahora quizás se vai máis pa Esta festa. sabe máis. Antes iba así porque nós tivemos negocio toda a vida, desde que eu nacín, pois meus pais tiveron negocio. Eu acórdome cando pasaban os peregrinos todos, que viñamos aí na carretera. E así que me acordo pois como pasaban. Sí. Descalzos, paraban na miña casa a comer, que se lle daba comida gratis. E a beber. Dábaselle bocadillos. Pero bueno, isto se veu máis. Eu Dábaselle acórdome de con comer. 8 anos. Había unha casa, ahora son, como se chaman? Ahora Casas son rurales, ahora son casas casas rurales. rurales, non había. Antes era a casa do cura en Villa de Rei. Antes ya era... Sí. E había 23 camas. Tiña diñeiro, entonces prepararon. eles paraban Sí. en os bares máis ou menos onde se lle podía dar pues, un vaso de auga e algo de comer. Porque nós tivemos, eu xa, eso acórdome con 7 ou 8 aninhos. Nos ainda se tirou no pasado unha calabaza de que era eu con 6 anos que non la habían regalado. Sí. Iban eles que as calabazas que limpiaban, botaban aí auga, entón ao chegar aos bares sí que paraban para que se lle pudera encher, non é como agora que agora vais en plan de folgorio, a mitad deles, non van con antes fe, era diferente fe que que eso. ahora. Antes o que iba, Sí. iba con fe, iba con outra cousa. Hasta creo que iba por toda a general, non é como agora que vai... No, alá en Porto Alto xa cortaba. Bueno, pero aquí entre mí se iba por toda a general. Eu me acordo porque tivemos negocio desde toda a vida. Sí. Ahora fixeron un albergue aí tamén, que Pa- non da vida tamén. Antes era a casa do cura. Eu Un está dicindo que albergue. eu sí, pareceme que pues, que conocer xente e aparte que dá moita vida aos pueblos. Porque Sí. por onde pasan, paran e para todo vai ben, por negocios e para todo. Eso parece E algo moi bonito, porque cando vas por aí polas E les montañas... presentaban o pasaporte, tu tiñas que firmar. Sí. Tiñas que cuñar, eu cuñei os Pero pasaportes. tú empezaches agora, eu empecé con cando tiña o meu pai abriu de negocio, eu acórdome que tiña 7 anos. 38 anos con eles. Pero eu vei máis, Fermina. Nós nacemos. Pero eu cuñaba. A miña mãe tuve negocio con 18 anos. Entonces, acórdame que eu nacín con un ano, esa... era diferente. Tú xa coñeciste a tapa, nós vimos a tapa de pobre. Pobres. O meu xa non iban descalzos, pero sí, bocadillos e bebidas últimamente. E incluso falar con eles, que tiñas que estar con eles. Antes pasaban a pé, agora quizás pasan noutras cousas, en coches, é máis cómodo. Eu vía máis Antes máis che pasa, ainda pero che eu vía pasa. máis xente Moi antes que pouco. agora. Antes pasaban máis a pé, moito máis. Era O que pasa no mellor agora é como... Ahora van máis cómodos, van en coches e van máis Ou van preparados. máis en guías, como Exacto. xa teñen os seus sitios, os seus Van máis puntos preparados, de... ahora antes iban máis a pé. E antes iban a Montordiles, ahora o mellor vai un por Eu un, acórdome de pasar ou 4 carruajes, ou 5, pero moi que levaban pouquiños. carruajes con cabalo e todo eso, sí que, bueno, cantidad diles. Bicicletas, cantidad diles. Sí que é verdad, é un pueblo que a xente é moi maja, a verdade se dita. Entonces eso xa se enamora a cualquera. Outra cousa, ao mellor, se van Quizás ao non é- Castelo, ao Castelo, van ver algo ao Castelo, Sí. ou son ao Castelo, a Santa do Castelo, Sí. moito máis tampouco hai. En Berín, sí que poden parar, Monterrey, Bueno, Casao, a Casao, Presidenta Castillo, Gracia, a Monterrey. Presidenta Gracia teño ido a porta a Montordiles. Un pouco máis de ambiente. un pouco máis de ambiente, un pouco máis de apoio. Traballo, a xente vai por aí Aparte por do máis traballo, creo que Quizás fan cousas falta moitas destas, cousas casa que culturales. anime con moita cousa cultural e que nos animen É que nos axuden. É que nos axuden. Hai moi pouca axuda. Moi pouco, ningún. E ao final todo o mundo se cansa e acaba todo perdéndose. Porque aquí se empezaron moi fuertes xa outros detrás. Pois houve un grupo de gaitas moi importante e ao final acabouse, houve un grupo de gaitas de bandurrias que foi importante. Mandolinas e igual, guitarras con todo. e todo eso. Ao final perdeuse gesto. É que isto necesita Bueno, moita non, maior é que ao final será piedra feita. moita xuntanza. Quitar moito eso é xente que nos apoie, que respalde, que bueno, que estén aí. Nada, muchísimas gracias e moi Gracias, agradecidos por portaste moi ben. por estar con nosotros. Portaste vos vos con nós, non? nerviosos? Non, non, Por estar con nosotros. non pillamos nada, que ya te puesto todos vos, Que non volvemos nada. encantadas cando queirantes. Moitísimas gracias a vos. A donde Vale. gracias a vos por E seguide con toda a ilusión e se facendo así de ben, que unha falta fai. Temos moita, Pois a falta estamos fai. desde o principio, así. Esta semana vai servir de E apoio. os clases que fixedes vos ou que? Que estáis estupendas, os clases que fixestes vos Todos, mesmos. todos. Aquí non deu ninguna Fixemos de a boda dunha filla. Desta, Sí. Vamos dun fillo. porque aquí nadie nos deu ningún Que fomos a pañuelo. Orense e Nin eu dixen, pañuelo os siquiera. clases que temos non hai que ir, hai que Nada, facer aquí traxes non temos novos. apoio para Aquí nada. non temos apoio, pois nin pongan os zapatos. Nin para comprar un sombreiro.